Hai moitos séculos, en terras afastadas, a xente estaba a esperar un grande acontecemento. Na Biblia dicía algo maravilloso sucedería. Nunha noite de inverno, na cidade de Xerusalén, apareceu unha estrela máis brillante que as demais, iluminando todo o firmamento cunha luz dourada e máxica. A estrela guiaba a 3 reis sabios que cunha gran curiosidade e sabedoría chegaban de lugares afastados. O primeiro era Melchor, un home de pel clara que viaxaba no seu camelo. O segundo era Gaspar, un rostro de pel dourada e unha mirada tranquila, montado no seu camelo. O terceiro Baltasar, de pelo escura, viaxaba no seu camelo de paso firme. Os 3 reis seguían a estrela que os conducía ata un cortello, Onde se achaba unha escena maravillosa, o nacemento dun neno moi especial. Antes de chegar, houbo quen fixo o camiño máis fermoso, un boi, con ollos tranquilos, escoitaba a música do vento. E a seu lado unha mola que quentaba aos que allí estaban. De súpeto apareceu no ceo un anxo cantando unha melodía tan fermosa que se escoitou en todas as partes da terra. O anxo anunciaba o nacemento do neno Xesús que traería paz ao mundo. Naquela noite, a Virxe María, cun sorriso sereno, arroupaba o seu fillo Xesús, mentre Xosé, o seu esposo, velaba con agarimo. Un pastor que pasaba pola zona oíu a música chegouse curioso. Levaba unha pequena campá que sonaba con suavidade e anunciaba a chegada dunha nova era. Na porta do cortello unha coroa de Nadal brillaba, adornada con estrelas de cores e lazos dourados. Era un símbolo de amor e esperanza para todos os seres do mundo. Os 3 reis magos guiados pola estrela e cos seus camelos chegaron ao cortello con agasallos de gran valor. Melchor traía ouro, Gaspar ofrecía incenso e Baltasar regalaba mirra. Colocaron os seus agasallos aos pés do neno. Ao final daquela noite, todos xuntos en cada rincón da terra, berraron con alegría.